Nacionalista galego témonos pronunciado no tema da autoridade portuaria na Mariña Lucense. Somos francamente o único territorio galego que tendo mar non ten autoridade portuaria propia. Compartimos autoridade portuaria con Ferrol e entendemos que este mar, o mar de Lugo, precisa unha autoridade portuaria propia, entre outras cousas que favoreza que os investimentos se realicen cos criterios desa zona e, por tanto, non estemos a expensa que o órgano de decisión este alonxado do territorio que ten que xestionar. E, por último, tamén é unha solicitude do Bloque Nacionalista Galego que é o segundo dique que ten Alcoa, que ten paralizado, digamos, ocioso, sin utilidade, reclamamos que teña unha apertura para uso comercial, posto que tamén na Mariña somos o único territorio con mar que non ten ou que non dispomos desa comercialización e, por tanto, xa son as dúas demandas do Bloque Nacionalista Galego para o problema do mar da provincia de Lugo.